Na novela, como non hai unha ilustración que faga referencia ao xogo do bao, que se soa constantemente na novela, cando o compañero Bosco que le va preguntando estes anos que le dou por os anos, este é un xogo do bao. É o xogo máis xogado no mundo. Mais igual que eran esos videoxogos que van con moda, que se venden por millóns. Xógase en toda África, pensade que só en Nigeria viven casi 10 millóns de persoas, é dicir, hai muchísima población en África, son muchísimos países de África. Ten distintos nombres dependendo dos países, chamase bao, vina ou galego. Seguramente o xogo máis activo da historia da humanidade, soa como escotillas. Este é un escoso de madeira que se abre, cada contrincante xogaría de cada lado. Estos 6 buracos para as 4 pedras. Realmente funciona como unha baralla. Hai moitos xogos para xogar ao bao. Hai xogos moi sinceros que parecen casi un desenralle, xogos semellantes a damas e xogos moi complexos semellantes ao ajedrez. Pero é un xogo que non xoga de moitísimo ningún, senón que simplemente como este rapaz que está no desierto de Namibia, faz uns buracos na terra, colles unhas pedillas, uns garagullos e podes facer hasta un solitario. Ele está facendo un solitario